A nosa lingua, por Xosé Neira Vilas. Eu Galicia, son Balbino, este noso un querido rapaz de país de aldea, apenas 30.000 coma quen quilómetros dis, cuadrados de un ninguén. extensión e uns E 3 ademais millóns de probo. habitantes. Porque da aldea tamén é Manolito, e non hai quen lle tousa, a pesares do que lle aconteceu por causa miña. No brao ando descalzo, o po dos camiños faime alancar. Magóanme as areas e nunca falta algunha brocha pra espetárseme nos pés. Érgome con noite pecha, ás 2 ou 3 da mañá, pra ir cogando, restrebar ou xuntar monllos. Cando amañece xa me doi o lombo e as Ten un pernas. idioma de seu, unha Pero o forma día propia de comeza. comunicación, Sede, decantada polo noso sol, pobo ao longo de máis de os 8 séculos. No inverno, Países inmensos, frío. ricos e poderosos, Ganas de estar arreo ao pé do verdadeiras lume. potencias non dispoñen Muíños deste apeados, privilexio, pois faladurías empregan de neves idiomas e que lles lobos. foron prestados, Os que brazos lles foron son impostos como cando foron espeteiras colonias pra doutros encolgar estados, farrapos. tan distantes deles Murmas, que ás veces tiñan un fridas, ancho mar polo medio, dedos como intentos. corría, poño por caso, con Que España, saben desto Portugal, os nenos da Inglaterra e vila? Francia, Eles respecto ignoran ás o que Américas eu que penso, conquistaron e dominaron. mentras boto ao corpo Facendo un unha gurruncho comparanza de caldo familiar, con broa. Castelao dicía que o galego é fillo Pero do todo latín, ten remate. pai do portugués e Os irmán pais de maior Lelo do castelán. decidiron irse pra Pero América. cómpre engadir algo máis. É un dos idiomas Escríbeme, máis amplos, máis díxenlle. ricos, máis poéticos de Mándame cantos tan proveñen siquiera unha daquela lingua carta. latina que o Non Imperio fagas Romano como estendeu Miguel. por toda Europa. E o Cóntame como galego é é, América. ademais, pola súa semellanza Dime co se é portugués, certo unha que das hai tres linguas indios e atlánticas cóbregas xunto moi co inglés e longas. co castelán. Lelo bagosaba. Algunhas persoas por ignorancia Non teñen a menos chores. falar en galego. Un home Como durante non moitos é nunha anos ovella. estivo prohibido no ensino, Pero as no miñas púlpito, na fazulas prensa, tamén no se libro, nos mollaron. tribunais, e quedou en lingua de labregos, mariñeiros e pouco máis, mentres o castelán, que era aquí a única lingua oficial, representaba o poder, a vida máis levadeira, o mellor comer e vestir, foise xeneralizando un certo complexo de inferioridade. Algo semellante ocorreu co catalán e co euskera. O galego carecía de prestixio social. En algúns Balbín, colexioos amigo, ata castigaban aos así nenos que o comezou esta utilizaban, historia de papeis ou ríanse arrugados. deles. Era unha Non situación ser moi daqueles triste e tempos, inxusta. que veñen e Hoxe se van non se nunha xustifica travesía tal incerta complexo. que conserva O no galego salitre está nos unha libros, oleada de nalgunha recordos. prensa, na radio, na televisión, no ensino. Singradura do meu ser, representada na Galicia que quedou sen xente pra traballala na procura de soños e pan. As túas cartas foron a fiestra da terra que nunca esquecín e que deixei por un mundo que non vin. Alguén nos recordará. Recollerá as nosas cartas e contará esta vida de aire e de vento cinguida nunha aperta transoceánica. Non o esquezas, somos irmáns. Volveremos a atoparnos, nos devanceiros e naqueles que virán. En fin, no latexo vital de cada día. E ten presencia internacional nas traducións de obras literarias en revistas como o Correo da UNESCO, incluído entre outras vintetantas linguas do mundo enteiro, e ensínase lingua e literatura galegas en 24 universidades de Europa e América, por poñer só algúns exemplos. Sen menosprezar a ninguén, sen que teñamos que sentirnos máis ca ninguén, inda que tampouco menos, utilicemos con orgullo e ledicia este idioma herdado dos nosos devanceiros. Con el pódense expresar as máis duras protestas e o máis tenro amor e agarimo e tenrura. Seremos respectados na medida en que sexamos nós mesmos, e seremos solidarios con ese amplo sector do noso pobo que nunca deixou de comunicarse na lingua nai.